Daman de Sebastián Pérez no texto e de Benjamín Lacombe nas ilustracións. Aparece un novo detective, neste caso un detective gatuno, que se titula O detective Gatlock. Nunha traducción ao galego da man de Isabel Soto, como xa sabedes, os gatos teñen sete vidas, non? Pois neste caso, cada unha desas sete vidas, Gatlock aparece nunha época distinta e nun sitio distinto. Nas dúas primeiras aventuras, primeiro vai a París no 1975 e logo aparece en Nova York no 1917. E ali ten que descifrar varios misterios que aparecen neses casos que ten que resolver.